explicarvos que para mí este acto, que para mí o meu libro. Para mí este acto e o meu libro é un acto, é un libro profundamente político, radicalmente político, porque a tese que defende o meu libro é que propoño sustituir o réxime de produción capitalista polo réxime de produción socialista. E esa é unha impugnación total, por lo tanto radicalmente política. E para que se me entenda ben, eu propoño que xa que temos que afrontar a transición ecolóxica e enerxética, e xa que están subindo os recibos da electricidade, parte deles converténdose en dividendos, propoño a creación dunha empresa pública de enerxía. Propoño tamén a creación do sistema financeiro público. En definitiva, propoño que a sociedade deixe de estar gobernada por Ignacio Sánchez Galán, Iberdrola, por Patricia Botín, Banco de Santander, por Florentino Pérez, ACS, ou por Larry Fink, o CEO de BlackRock, o principal xestor de activos do mundo. Propoño sustituir a propiedade privada dos medios de produción pola propiedade colectiva. Estou a utilizar a primeira persoa do singular, pero quero que se entenda, supoño que o estades a entender. Eu insírome nunha tradición tan antiga como o propio capitalismo, unha tradición de 200 anos que cuestiona o réxime de produción capitalista e propón sustituílo por outro réxime de produción. Esa é a razón de que eu conciba o meu libro este acto como algo fondamente político. Inda que, eso sí, estou a falar dunha tradición quizás de 200 anos. Eu intento, tamén como parte dun movimento que se está a dar no mundo, dun movimento intelectual, menos político aínda, pero intelectual, que está intentando pensar o socialismo en 2020. Comentaba antes un amigo que, desde logo, o erro máis grande do libro é o título. Debería titularse Socialismo 2030, desas cousas que tes diante dos ollos e non as ves hasta que xa non ten solución, porque a miña é unha proposta de futuro, de acordo? Ben, en esta presentación eu teño dous obxectivos. O primeiro, crear en vos unha dúbida, só unha dúbida. E o segundo, acordar, despertar en vos a curiosidade, o interese polo meu libro. Cal é a dúbida que quero crear nas vosas mentes, nos vosos cerebros? A dúbida de se ten sentido pensar en 2020, en 2030, en Europa, en superar a sociedade capitalista, ou se iso é apenas, de alguma maneira, penso que esta cuestión tamén a expresou Elvira, ou se é algo propio de nostálxicos das bandeiras vermellas con fontes e martelos de 1917. É só un soño xa pasado ou ten sentido no tempo no que vivimos? Ese é o meu primeiro objetivo, crear esa dúbida nas vosas mentes. Só a dúbida. Agardo que manteñades o escepticismo e que despois no diálogo e no debate mesmo se sabes contundentes nas vosas argumentacións en contra, porque o coñecemento só nace do enfrentamento real dialéctico e do debate real. Ben, este é o primeiro objetivo. O segundo dixe que era acordar e despertar en vos o interese polo meu libro, pola súa lectura. E, pois, alabo. Ben, comezo con esta imaxe. Esta imaxe, se vos decatades, non sei dende atrás se verá, está tomada dende a ría de Vigo. Se vos fixades, isto que hai aquí atrás debe ser o Monte do Castro, esta ringleira de edificios debe ser a parte máis próxima ao mar de Avenida das Camelias, de acordo? Pero o que a nos interesa é este iate. Este iate atracou no Porto de Vigo en xaneiro de 2018. Chámase Secret, é propiedade de Nancy Walton,
son uns 83 metros de longo e está valorado en 100 millóns de dólares. Faro de Vigo recolleu nas súas páxinas a noticia desta atraque, mas na miña opinión non reflectiu abondo na importancia simbólica deste viaje, na extraordinaria importancia simbólica. Por qué? Porque quen é a propietaria deste iate? A propietaria é Nancy Walton. E quen é Nancy Walton? Nancy Walton é unha das 7 persoas herdeiras de Walmart. E que é Walmart? Walmart, eu penso que podemos cualificala como a empresa capitalista máis importante. Walmart é unha compañía de grandes almacéns para que traballan entre Estados Unidos e outros países máis de 2,2 millóns de persoas, prácticamente toda a poboación galega. É a primeira empresa estadounidense por facturación. Non son nin Amazon, nin Facebook, nin Apple, é Walmart. Ainda que hai unha competencia neste momento moi grande entre Amazon e Walmart por conseguir a hexemonía na distribución. Ben, o fundador desta empresa, Sam Walton, nos comezos da aventura empresarial, fixo unhas declaracións nas que afirmou: imos ter éxito, mas ese éxito vai se basear nun modelo de salarios baixos e de prestacións sociais aínda máis baixas. Esa frase podedes lela en distintos libros e artigos xornalísticos, de acordo? Non lle podemos negar a Sam Walton a súa claridade e non podemos dicir del que fose un hipócrita. O modelo de Walmart efectivamente consiste neso: baixos salarios, represión da organización sindical, como por outra parte é común nos Estados Unidos, e traballadoras e traballadores en moitos casos sen seguro médico, sabedes que ali non é universal, sen plan de pensións, e que consegue ese modelo de 2,2 millóns de persoas traballando para os propietarios de Walmart? Pois o que consegue son beneficios que se converten nun enorme patrimonio. En concreto, a última vez que consultei en Forbes, as 7 herdeiras e herdeiros de Walmart, que supoño que será a familia máis rica do mundo, entre 7 persoas, é dicir, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O resto sobrades. E o meu amigo Xavier Paz sobra xa, e o resto sobrades tamén. Entre só 7 teñen un patrimonio de case 250.000 millóns de dólares. Eu xa sei que para as persoas que non son economistas, a partir de 10 millóns, 10, 100, 1000, é todo o mesmo. Entón, para que vos fagades unha idea, eso equivale a aproximadamente 3,5 veces o PIB galego. E iso que quere dicir? Aquí na Galiza traballan máis de 1 millón de persoas. Somos unha economía moderna e productiva. Eses 1 millón de persoas terían que lles entregar a só 7, lembrade, entre as que está Nancy Walton, Luso xa, que non sei ainda está, pero atracou no Porto de Vigo, teríamos que lle entregar todo o valor engadido do ano 2022, do ano 2023, do ano 2024 e 4 ou 5 meses de 2025 para constituirnos un patrimonio igual ao que teñen 7 persoas. É unha característica do capitalismo actual, a constitución de patrimonios dun volume extravagante. Ben, pois imos ver algunha característica de Walmart que, na miña opinión, Walmart comparte coas grandes empresas capitalistas, con Inditex, con Mercadona, con Apple, con Amazon, etc. Explotación, captación de rendas e isto supone que vos sorprenderá máis, planificación. Ben,
explotación, non nun sentido moral, nun sentido, chamémoslle, científico ou matemático. Que é explotación? Pagarlle as traballadoras e os traballadores menos do valor que producen. Eso é algo que, por exemplo, fai moi ben Apple, ou que fai moi ben Inditex. No meu libro dedico un capítulo a Apple e outro a Inditex. Para constituir un patrimonio de 250.000 millóns de dólares, hai que pagarlle a 2,2 millóns de persoas menos do valor que produce o seu traballo cada día. Ben, pero non abonda. Este é outra característica do capitalismo contemporáneo, captación de rentas. Walmart, o mesmo que Amazon e o mesmo que Mercadona, presionan as empresas fornecedoras, suministradoras, cunha política moi agresiva de prezos, de maneira que estas grandes agregadoras conseguen extraer rendas do valor producido noutras empresas. Recentemente, o Congreso dos Estados Unidos realizou unha investigación sobre Amazon. E segundo o Congreso dos Estados Unidos, Amazon impón prezos, extrae rendas de 750.000 empresas nas que distribúe os seus produtos. É moi vencellado, moi vinculado á captación de rendas. Planificación. O capitalismo actual, en grande medida, xa non é un capitalismo de libre mercado. O capitalismo actual é un capitalismo con grandes áreas planificadas. Podemos entender que Walmart planifica e establece canto deben producir, a que prezo, con emburullos de que tamaño, a milleiros de empresas. O mesmo que fai Amazon, o mesmo que fai Mercadona, que lles di ata a feitura dos envases para que se ocupen menos espacio nos liñais, nos andeis. Entón, quedademos con estas tres ideas: o capitalismo do século actual, as grandes empresas capitalistas. Nas grandes empresas capitalistas existe explotación, practícase a captación de rendas e usan planificación. De feito, non vou pararme máis nisto, pero se no debate a alguén lle interesa, podemos ver outra imaxe cos sistemas informáticos que utiliza Walmart para planificar. Ben, e entón, a partir desta constatación, eu fágome unha pregunta. E aquí quero facer unha aclaración. Entre as persoas de esquerda, eu penso que nos gusta moito utilizar o catastrofismo. Todo é malo. Esa non é a miña posición. Eu nací en Galiza no ano 1957 e nací nun país na que nas casas non había en moitas casa de baño, non había baño, non había en moitas aula corrente. O nivel educativo da poboación era moi baixo. As mulleres non tiñan dereitos. Esta sociedade é mellor. Eu non nego que nesta sociedade capitalista nas últimas décadas teñamos avanzado. Esa non é a miña posición. A miña posición é: o capitalismo globalmente pode ser superado para construir unha sociedade superior. Bueno, e esa é a pregunta que me fago. Ten sentido agora, neste momento, pensarmos en superar o capitalismo? E o resultado, pois de 3 anos, eu xubileime e o día seguinte levantei ás 6 da mañá e puseme a estudar, e o resultado é ese libro. E cal é a tese central do libro? A tese central do libro é a seguinte: o capitalismo en Europa e América do Norte é xa unha superstición. En que sentido? No sentido dunha idea obsoleta que sobrevive pese a que o seu tempo xa pasou. E iso, aínda que nos resulte totalmente inconcebible pensar a superación do capitalismo. Eu penso que o filme que probablemente sexa o filme do ano
non mires arriba, supoño que é unha parte xa veridade, se non convido vos a que vexades. Expón esta tese. Bueno, non vos vou contar agora o filme, pero expón esta tese. Como diría, ou como escribiu Fredric Jameson, un crítico marxista, resúltanos máis doado pensarmos na final ou no fin da humanidade que pensarmos no fin do capitalismo. De feito, ese é o argumento do filme. Ao final, para convertir en mercadorías algo, pois ponse a humanidade na beira da extinción. De feito, o capitalismo estános conducindo a unha crise ecolóxica e climática que ten moi mala pinta, mas nos resulta máis concebível pensar no colapso da sociedade que en pornos fin ao capitalismo. Ese é o sentido común dominante, hexemónico. Pero eso non é novo na historia. Durante séculos, Europa foi unha sociedade feudal. E o feudalismo semellaba irrebasável, insuperável. E a nosa especie foi que de superável. Durante séculos houbo sociedades en que os seres humanos eran meramente obxectos. E non hai tanto. Outro día repoñían, non sei en que cadea, foise co vento. Non hai tanto. Históricamente hai, e a humanidade superou a escravitude. Durante séculos, os occidentais consideramos as persoas negras ou amarelas seres inferiores, incapaces do pensamento racional, salvaxes. Estamos con dificultades superando o racismo. Durante séculos ou milenios consideramos que as mulleres son seres inferiores, incapaces, Immanuel Kant, de pensamento racional. E as mulleres propuseronse e están en curso de superaren o patriarcado, chamémoslle así. Durante séculos, os europeos, un pequeniño territorio dominou África, América, Asia. No remate da Segunda Guerra Mundial había en Nacións Unidas, penso que 50 bandeiras, ou se hai 200. E os asiáticos, lánguidos e fumadores de opio toman a dianteira nas redes 5G. Por lo tanto, que quero dicir con isto? Ideas que se consideraron insuperables, organizacións sociais que se consideraron insuperables, foron transformadas e superadas pola nosa especie. A miña pregunta é o capitalismo? É o fin da historia? Non podemos pensar noutro réxime de produción distinto de que unha minoría como nun furil concentre o traballo intelectual e físico de millóns para conseguir unha enorme riqueza e o poder que conleva? Ben, e entón, pois, o libro é a resposta a esta pregunta. E esa resposta, pois, fagoa en 5 partes e 23 capítulos. E agora xa vou co libro. Fagoa en 5 partes e 23 capítulos. As 3 primeiras partes toman así a imaxe, a metáfora, pois, dun acto médico, titulanse síntomas, diagnóstico e terapia. Eu analizo 3 síntomas aos que lle dedico un capítulo a cada un. Eses 3 síntomas son desigualdade crecente. A cuestión da desigualdade é unha cuestión que cada pouco están nos medios de comunicación. Estes días están aparecendo relatorios, estánse comentando relatorios de Intermon Oxfam, de Cáritas, a obra de Piketty está constantemente nos medios, pero eu penso que tanto os medios que nos la transmiten como nós cando a recibimos, transmítenola e recibímola así. Aquí está isto,
parece que non está moi ben que haxa tanta desigualdade, pero en realidade todas e todos aceptamos que non ten remedio, e non só que non ten remedio, senón que continuará a aumentar indefinidamente. Segundo síntoma que analizo, precariedade crecente en Europa, traballo temporal, traballo a tempo parcial, xornadas irregulares, traballadoras e traballadoras que lles din o venres a última hora horario que terán a semana seguinte, polo tanto, que non poden dispoñer prácticamente de ninguna hora nin planificar nada a súa vida, e caída dos salarios, da participación dos salarios no PIB. Ese é un fenómeno universal do que dou moitos datos. Datos que tomo do Fondo Monetario Internacional, da OCDE, da Comisión Europea. Hasta eles se preguntan por que caen tantos salarios. Ben, a partir deste síntoma, segunda parte, diagnóstico, e comparo dos diagnósticos. O de Piketty, que é un economista que eu leo con simpatía, penso que ten un enorme mérito de traer ao centro a cuestión da desigualdade, mas comparo o seu diagnóstico co de Karl Marx, coa teoría do valor traballo. E eu, dende logo, pareceme máis explicativa do que está a acontecer a teoría de Karl Marx, que por outra parte, Marx fai parte dunha tradición da economía clásica na que están Adam Smith, David Ricardo e John Stuart Mill. Ben, é terapia. E aquí, isto ten que ver, isto sinalou moi ben Elvira, hai terapias, pues, por exemplo, a fala de Antón Costas, que propoñen suavizar os rasgos máis agresivos do sistema. Eu comparto todas as políticas que sirvan para suavizar os rasgos máis agresivos do sistema. Mais, na miña opinión, neste momento en Europa, neste momento de desenvolvemento das forzas productivas, a comenzar pola principal forza productiva, que é a capacidade científico-técnica da poboación, que en Europa é altísima. Eu propoño que a alternativa debe ser o socialismo. Non estou todo, Iso non quere dicir que eu pense que mañá imos construir unha sociedade socialista, porque eu o que analizo é a factibilidade económica, que me parece que a diferenza da Rusia do 17 ou da China do 49, en Europa a economía está plenamente madura para que a transición económica sexa rápida e sen grandes problemas. Outra cousa é a factibilidade política, deso tamén falaba Elvira, é dicir, que pasa cos nosos cerebros e cos nosos desexos. Ben, estas son as tres partes, claro. Se eu propoño o socialismo, supoño que estaredes pensando, pois carai, as experiencias que houve, e aí ven a cuarta parte. E a cuarta parte é a análise das principais, máis que análise, valoración das principais experiencias socialistas. E eu analizo as que me parecen máis importantes. A experiencia soviética, cada unha destas avaliacións é un capítulo de 20-30 páxinas. A República Popular da China, Cuba, o socialismo cubano e o socialismo escandinavo. Por que o socialismo escandinavo? Porque Suecia, Finlandia, Dinamarca, Noruega son, dentro do capitalismo, os países con máis elementos propios dunha sociedade socialista. Por exemplo, en Noruega, o petróleo é de propiedade pública. Aquí, se alguén propón o petróleo, se queredes, se vos gustan as series, El tiempo de la felicidad. É unha serie curta e conta cando descubriron o petróleo e como decides para ese público. Imaginade que eu saio aquí fundo do partido político e digo mañá os muiños que están poñendo por os nosos montes teñen que ser de propiedade pública. Muiños ou comunismo? O comunismo ou comunismo? En Noruega o petróleo é público e cando lees a página web de Equinor, que é a empresa pública que é a propietaria do petróleo que extrae, resulta incomprensible desde aquí dicir, non, é que o rendimento do petróleo ten que beneficiar a todo o povo noruegués. Ben, entón analizo estas catro experiencias. E o meu libro remata coa parte máis ampla, a propositiva, que é socialismo de Europa. Esta é prácticamente a metade do libro.
e aquí trato moitas cuestións, a relación entre socialismo e democracia, cales serían os núcleos da primeira economía socialista, que eu propoño dous, un alargamento do estado de benestar e a socialización só das empresas máis grandes, pero que darían capacidade de planificación do conxunto da economía, e despois analizo as relacións entre socialismo e crise ecolóxica, socialismo e igualdade económica da muller, e tamén dedico un capítulo a cuestión das tecnoloxías, da información, a comunicación e os datos en Europa. Ben, este é o esquema do meu libro, eu vos convido a ler. Vou rematar xa facendo-vos dúas propostas de lectura. A primeira é a máis obvia, comezar pola primeira página e rematar pola última. Que me parece que un libro que ten de economía algo que non lle apetece ler así, eu propoño outra alternativa de lectura. Ir ao índice, que está nas últimas páxinas, e ler os títulos dos capítulos. E entón, elixir o capítulo que a cada quen máis lle interese. Por qué? Porque cada capítulo pódese ler independentemente dos outros. É como un pequeno ensaio. Entón, alguén dirá, a mí interésame coñecer que valoración fai o autor da República Popular na China. Pois leo ese capítulo. Ou a mí interésame saber que sabían sobre as relacións entre igualdade económica das mulleres e socialismo. Pois leo ese capítulo. É outra maneira de lelo, e pódese ler perfectamente así, porque, como digo, cada un dos 23 capítulos é como un pequeno ensaio sobre un tema diferente. Nada máis, moitas grazas pola vosa atención, e o que si me gustaría é que agora houvese un debate vivo. E o debate vivo ten que partir das dúbidas e dos antagonismos, nunca da aceptación a crítica. Moitas grazas por vos. Bueno, e que a todas e a todos, en primer lugar, quería agradecer a presentación do libro. É un libro, digamos, obvio, non? Un libro obvio, dun militante contradictorio e dunha sociedade posible. Entón, os que lanzaron a construcción unha sociedade nova sempre falan dos dous elementos importantísimos, porque mira, o CIE é o elemento subjetivo e o elemento objetivo. Ese é o que é de debate a primeira revolución soviética, donde efectivamente parte da sociedade democracia alemana dicían que hai máis condición e o socialismo non é eso de país atrasado, non en Alemania. Ese é o debate, por parte do elemento subjetivo. Aquí non sei se para un directorio revolucionario para constituir o elemento subjetivo. Se chama partido, movimiento ou ese, vale? Pero eu, aparte desa introducción, quería preguntarche, Javier, como se construye unha Europa do socialismo. Que aquí xuve unha primeira guerra mundial, xa Napoleón quiso chegar a Rusia, Hitler quiso chegar a Rusia, e ora Biden, que é un demócrata, tamén quere chegar a Moscú. Entón, é un problema, se queremos construir o socialismo en Europa, están habendo tambores de guerra todos os días, o lenguaje é de guerra todos os días, en todos os periódicos, en todos os medios de comunicación, incluso en la pública. ¿Y cómo ves esto? Porque é un elemento moi importante para construir unha sociedade nova. Sabes que ti e eu, que é un chavalillo ainda, vale? Ben, esa cuestión. Por que eu me refiro a Europa? Primeiro, porque eu vivo en Europa. Porque eu vivo en Europa. Porque me preocupa a sociedade na que vivo. Segundo, por algo que xa dixen na presentación, porque eu penso que Europa, a diferenza dos primeiros países nos que se iniciaron experiencias socialistas, está plenamente madura para o socialismo dende o punto de vista económico e dende o punto de vista tamén democrático, porque en Europa hai unha longa tradición democrática, hai tamén unha longa tradición imperialista, pero hai unha longa tradición democrática. Entón eu penso que en Europa se dan as condicións para un socialismo
eficiente económicamente e democrático. Agora, está claro que hoxe esta corrente non é nin con moito a corrente dominante políticamente. Agora ben, eu penso que eu non concibo a loita polo socialismo como unha alternativa entre o branco e o negro. Aquí está o capitalismo e aquí está o socialismo. Senón, pode haber movimentos revolucionarios, pero sen necesidade de cosarse, en cada momento podemos traballar porque a sociedade se desmercantilice e, polo tanto, en algún aspecto, se afaste do capitalismo e se achegue ao socialismo. Vou poñer exemplos prácticos. Neste aspecto, penso que persoas como Álvaro de Toledo ou Ayuso son moi lúcidas cando, en canto alguén defende a sanidade pública ou unha política de vivenda, din, eso é socialismo. Na miña opinión, teñen unha certa razón. Por qué? Que é o propio do capitalismo? A mercantilización, a conversión de todos os elementos da vida social en mercadorías. Na miña opinión, a sanidade pública, a educación pública, o sistema público de pensións son elementos socialistas dentro da sociedade capitalista. E, fixémonos unha cousa, levamos no mundo máis de 40 anos de ofensiva neoliberal, dende a morte da Allende. E, sen embargo, aínda o 80% do gasto en educación, tanto na Galiza como no Estado español, é aínda público. O 70% do gasto en sanidade, tanto na Galiza como no Estado español, é aínda público. E prácticamente o 95% das prestacións de pensións son aínda públicas. Eses son elementos que temos que conservar, dunha que, se os conservamos e sumamos outros, nos poden ir achegando a unha sociedade socialista. Entón, a miña intervención, a intervención que eu tento facer con este libro, que é intentar situar eso como nun camiño. Se traballamos por unha empresa pública de enerxía, estamos achegándonos ao socialismo e afastándonos do capitalismo, etcétera, etcétera. É unha loita que hai que dar constantemente. Pode haber algunha ruptura revolucionaria, en algún momento pode haberla, e se hai, debemos estar nela. E, mentras tanto, debemos traballar por desmercantilizar o máis posible a sociedade. Non sei se respondín a tua pregunta. Por que falo de Europa? E con isto remato. Eu aí comparo Cuba e China. Independentemente, ahora non me vou meter, inda que no libro se o fago, se alguén mo pregunta método, en se a China é o non socialista. Pero sí que interesa algo comparar Cuba e China. Cuba resiste, China avanza. E cal é a diferenza sustancial ou fundamental entre Cuba e China? O tamaño. E entón, por que eu falo de Europa? En Galiza podemos facer algunhas cousas. Eu penso que o mi partido fixo algunhas cousas. Pero podemos facer poucas cousas. Un goberno, por máis de esquerda que fose, só en Galiza, tería que sentar no Consello de Ministros a Inditex e a Citroën. Non lle quedaría outra. Un movimento de ámbito máis amplo no sur de Europa e en toda Europa podería nacionalizar ou socializar mañá toda industria automobilística e o día seguinte funcionaría exactamente igual e saberíamos en que dirección a mandábamos. Pois, por exemplo, para organizar outro tipo de transporte, para organizar outro sistema energético. Entón, por iso eu falo de Europa, porque a cuestión do tamaño, cando queres facer políticas realmente transformadoras, é importante. Eso non quere dicir que en Galiza ou no Estado español non se poidan facer outras políticas, pero vas ter que respetar e non che vai quedar outra determinadas presións. Una pregunta. Sí. Me extraña que pongas a Noruega como un esquema, o sea, como dentro del bloque socialista, entre comillas.
lo que comentas del petróleo sí es verdad, ellos reparten, digamos, los beneficios, pero también invierten en fondos de inversión especulativos. Y después también son hasta cierto punto imperialistas, porque en África tienen muchísimo minerales, tierras raras, o sea, están ahí estimando igual que los franceses, igual que los americanos, igual que los demás. Entonces, también son 5 millones de habitantes, es un pueblo muy pequeño, tienen otro concepto, digamos, porque fueron pobres y ahora son nuevos ricos. Entonces, bueno, sí, son socialdemócratas, pero el socialismo se supone que no admite la explotación del hombre por el hombre. Entonces, si tú, para hacerte rico, estás viviendo a cuenta de la riqueza de otros y del trabajo de otros, pues no lo consideraría dentro del proyecto, digamos, socialista. Y después dos cosas más. No hablas para nada de Estados Unidos, que políticamente es un imperio que sigue dominando el mundo. Navalmente tiene una potencia que no la tiene China, aunque comercialmente China esté avanzando. Estados Unidos sigue dominando el mundo. Está Rusia, que es un polo que ya antes de la Unión Soviética tenía sus enfrentamientos, pero ahora sigue existiendo ese enfrentamiento de otra manera, porque Rusia ya no es la Unión Soviética, pero es que tenemos poder militar, económico y demás. Y el acercamiento de Europa a Rusia no se va a hacer porque Estados Unidos no deja. Y después estamos en la OTAN. O sea, Europa difícilmente puede ser socialista cuando pertenecemos a una organización militar dominada por Estados Unidos. El plan Marshall, cuando Estados Unidos llega a Europa después de la Segunda Guerra Mundial, reparte millones, pero todo eso tiene unos condicionantes. Seguimos condicionados. Y después, yo creo que Europa cada vez es más neoliberal, o sea, cada vez se aleja más del modelo socialista. No solo es más neoliberal, sino que es cada vez más desigual. La propia Alemania, que digamos es el motor, dentro de la propia Alemania hay muchísima desigualdad. El acceso a la propiedad cada vez está más limitado. Y podríamos seguir, con lo cual, a ver, la idea me parece estupenda, pero sí creo que nos alejamos bastante del socialismo, a pesar de que teóricamente, por conciencia social, estemos más acostumbrados a lo público, digamos, no es el modelo tan neoliberal americano. Despois, el tema de potencias de Ayuso e... xa teño outras cousas para responder, pero bueno, unha cuarta, ven. Vale, el tema de lo público, que siempre decimos, la sanidad, la educación son servicios públicos, pero es que las carreteras, las aceras, el saneamiento, todo lo que funciona es colectivo y es público, aunque se privatice su gestión. Pero si cada uno tiene que hacer su acera, su carretera, la sociedad no podría funcionar. Me explico, o sea que realmente lo público, que es lo que funciona, está en toda nuestra vida. Desde una biblioteca pública está. El uso de lo público es continuo, porque está colectivizado. Entonces lo que pasa es que es público el gasto, pero la gestión y después lo que es la riqueza se reparte en pocas manos. Que ahí yo creo que es donde está el problema. Y los que son muy ricos tampoco van a dejar que esto se... Cinco. Ven. Cinco no, que es un precedente que non se puede dar. Eu penso que debo intentar contestar ben. Primeira cuestión, sobre Noruega. Eu dixen que eu non considero que exista un branco socialista e un eurocapitalista. Eu penso que hai unha gama de grises. Entón, en Noruega, non só o petróleo é público, senón que os beneficios do petróleo que non se inxectan todos na economía, senón que se depositan nun fondo de investimento, son tamén públicos en beneficio de toda a población. O principal banco de Noruega, Norges Bank, é tamén público. Agora, Noruega efectivamente inviste por todo o mundo. Por exemplo, dos muitos que se están instalando en Galiza, parte son de Statkraft, parece que se chama a empresa pública norueguesa de enerxías renovables. Nese sentido, efectivamente, Noruega adopta unha posición, non sei se imperialista, porque non utiliza forza militar, pero de extracción de rendas. Iso, que sinalas que é certo, é unha contradicción. Para mí a solución que nós teñamos a nosa empresa pública de enerxía é que en África realicen determinadas transformacións sociais para impedir que Noruega e outros países extraian. Agora, Noruega, na miña opinión, é moito máis socialista que Estados Unidos ou que Alemania ou que diría que calquera país occidental. Evidentemente, unha cosa, te olvidas de que Noruega é rica tamén, pero tamén é rica Arabia Saudí.
tamén é rica Arabia Saudí, tamén é rico Texas, pero en Arabia Saudí e en Texas o petróleo de propiedade privada. Que sexa de propiedade pública e que se distribúa. Noruega é un dos países máis igualitarios do mundo, na miña opinión é bo. É bo para os seres humanos que viven en Noruega. Ben, segundo, sobre Estados Unidos. Eu si falo no libro de Estados Unidos, non sei exactamente que o que queres que eu dixese de Estados Unidos, pero, por exemplo, analizo no capítulo dedicado ás TICs o que eu chamo imperialismo digital de Silicon Valley. Pero, en fin, non é un elemento central do meu libro. Sobre Europa, se alguén entendeu que eu digo que en Europa vivimos nunha sociedade socialista, expliqueime moi mal. Eu non digo que en Europa vivamos nunha sociedade socialista. En Europa vivimos baixo o réxime de produción capitalista dominante. Eu penso que máis bello que se debería deducir de todo o que eu dixe. Agora, se negamos a posibilidade do socialismo de Europa, negámola tamén no Estado español e tamén en Galiza e tamén en Nigeria, porque en todos eses espazos políticos e económicos o réxime de produción dominante é capitalista. Eu non digo que Europa é socialista, eu digo que Europa, que é o espazo territorial no que eu vivo, é onde quero construir o socialismo. E digo algo máis, é unha sociedade madura para o socialismo. Agás nun aspecto, o subxectivo, a vontade e o meu libro é unha pequena aportación, como hai moitas, para volver traer ese debate á sociedade e para provocar unha dúbida. É factible desde o punto de vista económico o socialismo de Europa? Ben, sobre o público, pois estou de acordo. Hai moito público. Para min todo o que é público, por exemplo, as bibliotecas ou este centro, son elementos dunha futura sociedade socialista, que o que temos que facer é alargar. E os ricos. Eso xa non me lembro exactamente o que era. No, yo te estaba hablando de que hay una sociedad privilegiada que no va a ceder sus privilegios para que por suposto, por suposto, mirade, e vou por dous exemplos moi recentes. Pandemia, residencias de ancianos privatizadas. Hai unha mortaldade moito máis grande nas privadas que nas públicas. Créase un movimento e unha demanda social por construir un sistema de residencias públicas. Pode que non. Agora, están utilizando o sistema de prezos marginalista, o sistema marginalista de fixación de prezos da electricidade para captar rendas e convertir salarios e pensións en dividendos das eléctricas. Se alguén propuso o goberno, que botouse para atrás, transformar parte deses dividendos pois en beneficio do conxunto da sociedade, vai haber unha reacción violenta. A mí parece de ABC. Transformar a sociedade vai exixir enfrontarse cos poderosos, vai exixir enfrontarse con Patricia Botín, con Florentino Pérez, con Larry Fink. Como? Para trascender o colonialismo, o feudalismo e o racismo, houbo que enfrontarse. Se alguén deduciu da miña intervención que eu penso que esta transformación que eu propoño, que digo que se eu fai parte dun nós moi amplo, que eso se vai facer sen enfrontarse e derrotar aos poderosos, pois non é a miña posición, de acordo? Ben, máis, Paco. Eu vou falar do libro de Xavier. Eu que tamén é máis de ler, me parece un libro excepcionalmente interesante e importante. Por qué? Primeiro porque nos describe o mundo actual. E a maioría da esquerda segue vivindo en un mundo que non é actual. As descripcións que fai Xavier da alta tecnoloxía, da importancia da informática, das relacións interbancarias, me parece unha descripción sinceramente estupendamente e que o mundo non é o que tiñamos cando a maioría de los que estamos aquí tiñamos 20 anos. E Xavier nos achega, por eso eu recomiendo terriblemente que se lea, que se estudie, non? Pero en primer lugar eso de que nos asume a entender o mundo actual. En segundo, me parece que contén unha visión crítica que eu, de logo, partillo totalmente do que pasou no século XXI e os errores que cometeu, que cometimos
aquel fruto del socialismo. Intentar defender el modo de producción, que es una abstracción, sin analizar qué foi o que pasou aquí, cada ten que asumir que meteu a pata tantísimamente. Nos ganaron el curso de, me parece que esa visión de que foi o que pasou me parece un elemento importantísimo do libro de Xavier. Eu penso que Xavier fai algo que non é habitual. Eu acabo de explicar, non vexo de tal, pero unha interpretación de insistir, mira, de un vicio terrible mellor por formación profesional. A mí, el diagnóstico me parece unha etapa fundamental. Primero hai que conocer unha realidad, estudiarla, logo estableces un diagnóstico, pero fundamental para salvar unha vida humana e o tratamento. E a esquerda nos encanta regodearnos en lo mal que está todo. E non dedicar o tempo que é imprescindible que temos que facer para construir un mundo diferente. Aí hai un debate que é o socialismo. Detrás, no fondo de tal, e se aceptamos unha definición de que o socialismo é unha sociedade donde a maioría dos recursos económicos, dos medios de producción, están en mans públicas, podemos empezar a discutir, ¿entendes? Pero claro, y en ese sentido a mí sí que me parece la definición que genera confusión, Xavier, hablar de socialismo nórdico. Eu estou de acordo contigo na definición que hai componentes do socialismo aí. Logo me parece interesantísimo, debes saber el análisis que fai da relación entre socialismo e democracia e de como é prácticamente nos nin temos ejércitos ni vamos a telos. Entonces, entón, analizar críticamente eso a mí me parece un elemento fundamental. Eu non sei antes, sí. Ese contestas a varios. Vale. Es que continúo un pouco o que Paco Luchoso. A mí hai unha cuestión que valoro muitísimo do libro, aparte do rigor, do diagnóstico, do análisis e a cantidad de datos, que estou totalmente de acordo, que atrévese a dar unha saída optimista e positiva, porque moi poucos se animan a decir que se pode facer e como se pode facer, por lo menos o insinúa, e aí se agradece. Ahora ven, non tire, Paco Carrevais, se dice, se a mí me presentas este libro, hai 20 anos que foi máis optimista. Depois da crisis do 8, do 10 e de ahora da pandemia, xa non estou tan optimista. Levo desde a crise do 10, por primeira vez na miña vida, que xa somado, non tan optimista como era. Pero alegro-me teu protestamento. Eu entendo perfectamente o que queres decir. E además concordo que Europa, digamos, os países escandinavos, sin ser comunistas ni socialistas, son as rexións do mundo donde máis se distribuye a riqueza. Non hai outra. E donde, ademais, os medios de producción teñen xa un nivel que posibilitan un paso máis adiante. E, ademais, as persoas teñen unha cualificación que permite tamén asumir as direccións desos medios de producción, cosa que non pasaba en outros sistemas, nin pasa en moitos países de África e de Asia, que algúns os poñen como bandeiras e non pode ser, que como moito poden chegar a acumular capital, e nada máis. Entón, creo que totalmente concordo con o teu cuestión. Donde estou en negativo? Sí, a pregunta. Claro, no, pregunta. Eu dou unha opinión. E outros poden dar a opinión. Con todos os medios de comunicación é unha cuestión subjetiva, que ti falas dele. Para facer esa transformación hai que facer unha muda das mentalidades da maioría da población no mundo. E o problema é de que os medios de comunicación, digamos, os digitais, están máis privadas e a máis desubicadas, non saben como os controlan, nin incluso científicamente somos capaces de entender que pasa nese control. E non se ve saída. Eu non penso que ninguén plantese a nacionalización ou o sistema público de esos medios. Sí, en China. Pero aí ven outro aspecto que é o valor de tua aportación, que valoras moito un socialismo democrático. Se non é democrático, non é socialismo. E porque a ditadura do proletariado, esa outra cosa, non é ninguna forma de gobierno, é unha cuestión de ideoloxía para analizar os cambios de producción. E remato, simplemente eso.
que para avanzar sucesivamente é preciso, e por isto do valor, unha forza política que vaya modificando e traballando e organizando a xente. E por desgracia non hai ninguna forza de esquerdas internacional, ni siquiera a nivel europeo, ni siquiera a nivel do sur de Europa, ni siquiera cando pudo haber na crise do 10 a partir de Grecia, Italia, Francia, España, non houve, non fomos capaces de construir un movimento transnacional ni europeo para vinculizar esa loita e leve un cambio sucesivo e compromiso. E remate porque hai un problema que non se sigue falando do movimento obreiro, de clase obreira. Xa non é a clase obreira no momento obreiro que había antes. As clases medias non queren impostos. O que gana 3.000 euros vota Ciudadanos porque creen que é a de Dios. Moi interesante, pero ben, a ver, máis opinións ou preguntas, pero eu pediría que fosen breves para... a ver, Guillermo, breve, No, ¿qué papel le queda a sociedad civil como actuar frente a isto? ¿Qué papel le queda en contra a traballadora e a clase traballadora de uso? E logo o papel da esquerda. E remato xa. Eu penso que a esquerda ainda non foi capaz de facer por un piso un diagnóstico do que pasou de toda a experiencia do socialismo desde a Unión Soviética de 1917 para aquí. Nada máis. alguén máis? Sí, ¿Cómo te llamas, por favor? Yo te quería preguntar Sí. que cuando fue exactamente en el 2008 la crisis, Sí. pues uno de los datos que yo leí y que dijeron en la prensa alemana fue que la economía del trabajo Sí. movía no sé cuántos miles de millones, 40.000 creo, y la economía financiera 10 veces más en aquel entonces. Hoy no te puedo dar el dato. ¿Dónde con estas sistema económico que tenemos, ¿dónde está tu socialismo? Todo esos 10% más que se está moviendo, que esto, los shadow funds y toda esta cosa que es ingeniería fiscal, ¿cómo encuadra aquí en que está un poco lo que es los fondos, los hedge Fondos de funds, investimento, la marca de sombra, todo esto? El capitalismo se jacta de que ellos son los que hicieron el gran desarrollo del mundo, ¿no? Sí. El paro de capítulo. Entonces, ¿cómo haría el socialismo para seguir y conseguir ese desarrollo que no puede ser tan salvaje? Está claro que eso ya lo sabemos ahora, pero sí que es tener esa capacidad de innovar, de ilusionar, de... Boa pregunta. Había unha man ali que xa máis non porque non É breve tamén. Eu penso que o libro é moi positivo en canto a facernos a idea de que este mundo pode funcionar con método socialista. Eu creo que é unha aportación que está moi ben traballado e claro, coincido tamén de que faría falta unha componente política para facer tamén comprensible que eso pode chegar a concluir. Efectivamente, penso que sí, que os medios de comunicación en estos son absolutamente vitales pola súa forza de conformar a opinión pública e que sería necesario tamén, efectivamente, un movimento político, unha forza política que fora capaz de democratizar eses medios de comunicación para que tamén o aspecto obxectivo que é o do socialismo, pois que pudera ser tamén entendido desde a faceta, digamos, cultural e política. Ben, a ver, vou intentar comentar, máis que responder, comentar a cada unha das persoas, eu dixo cada unha das persoas que interviu. Primeiro Paco, bueno, te grabo, porque máis que pregunta, o que sempre foi na base do libro, cousa que te agradezo. Pero non sei por que cando estabas falando pusen esta diapositiva. Vou explicala. Eu dixe, cando falaba de Walmart, que o capitalismo actual é un capitalismo altamente planificado. Entón, en realidade, a sociedade socialista, tal como é a concibo de Europa, conservaría algunha característica que xa existe no capitalismo actual, que é unha produción altamente socializada e planificada. Iso xa existe.
ten en conta que 9 grupos fabrican e venden o 75% dos automóviles que se fabrican e se venden no mundo. Antes da crise, máis ou menos producíanse cada ano 100 millóns de automóviles no mundo. 9 grupos fabrican e venden 3/4 partes deses 100 millóns de automóviles. E cada un deses conglomerados, por exemplo, Stellantis, é un enorme conglomerado totalmente planificado. Pero saben que chega, que xa comezan a establecer alianzas entre eles, por exemplo, e con empresas do sector tecnolóxico para desenvolver o carro autónomo. Por lo tanto, eso xa o temos. Que variaría? Que agora a propiedade deses medios de produción privada no socialismo sería colectiva. E, polo tanto, a apropiación do valor que agora é privada, Walmart, 7 con 150.000 millones de dólares, a apropiación do valor sería colectiva. Ben, despois, isto é sobre Paco, Emilio, pero tamén Luís e outras persoas, falanme da parte política subxectiva. Carai, se eu conseguín hoxe introducir en vos a dúbida de que ten sentido que non é pura nostalgia pensar nunha sociedade baseada na propiedade colectiva dos medios de produción, xa bastante fixen. Non me pidades agora que eu resolva a cuestión política porque non vos podería contestar, de acordo? Porque, en todo caso, a parte política, eso terá que ser unha creación colectiva. Que comecemos a pensar, non é certo que o socialismo necesariamente sexa un fracaso económico. Xa se consigo crear esa dúbida, xa abondo, fixen. En todo caso, Emilio, en todo caso, ti falas do pesimismo, do optimismo. Eu aí, a miña posición é a posición que manteño dende hai moitos anos, é a que expresou Gramsci, a frase non é del, non me lembro agora o autor, optimismo da vontade, pesimismo da razón. Eu non sei se a alguén me pareceu, penso, ia dicir que non sou iluminado, teño a ilusión de que non sou iluminado. Por lo tanto, eu non vexo as masas populares marchando polas rúas en demanda de socialismo. Esa non é a miña posición. Nós somos produtos do capitalismo e somos consumidores capitalistas e como traballadores e traballadoras temos interiorizada a ética do traballo capitalista. Como se sae dai? Eu non sei. Sei como, lembrada aquela diapositiva da presentación, como se saiu do patriarcado ou como se está saindo do patriarcado, como se saiu do colonialismo, como se saiu do feudalismo. Pois con unha mistura de esforzo, organización, eu penso que temos que volver, palabra maldita, a disciplina. Necesitaremos compromiso e disciplina. E necesitaremos, e isto trato no libro anterior, tomando un filósofo alemán de orixe coreana, Byung-Chul Han, un nome, que fala dos traballadores como empresarios de sí mismo, a sociedade do cansazo. É un libriño pequeno que está editado en español, se a alguén le interesa en Gerdo, de acordo? Teremos que sacudirnos eso. Como faremos? Non o sei. Eu dixen que concebir este acto como un acto político. Eu quero introducir unha dúbida, pero non o vou resolver todo. Non o vou resolver todo. Ana falaba da cuestión da financiarización. Ben, unha das características do capitalismo actual é a enorme proliferación de activos financeiros que non se corresponden ao tamaño da base productiva. E por iso, cada certo tempo, se produce unha burbulla, estoupa, e para que serven as burbullas? Para destruir parte deses activos ficticios, que, por certo, Marx xa en 1850 e pico acuña ese concepto de capital ficticio, tamén pareceme, porque é ficticio, porque non hai unha base productiva que respalde. Unha sociedade socialista teria que avanzar no sentido da desfinancialización, porque efectivamente, hoxe, por exemplo, eu falaba de BlackRock. BlackRock é o principal investidor no IBEX 35, pero que hai tres fondos de investimento.
en Estados Unidos, que son propietarios, creo que de máis do 20% de todas as 500 principais empresas estadounidenses. Eso é un órgano de planificación. E ademais, eu que estou tamén no asunto das pensións, que fan estes fondos de investimento? Transforman a forza dos traballadores en capital financiero. Bueno, hai que reducir xa non o socialismo, o capitalismo, se quise ser un pouco máis san, teria que reducir sustancialmente, na minha opinión. Pero ya ves lo que pasó en 2008 y hoy estamos en E agora estamos creando a seguinte burbulla. Pois é algo incompatible non só co socialismo, senón cun capitalismo máis claro. Eu penso que Biden intenta eso, pero non deixa. Agora non me vou poñer a falar de Biden, pero Biden está intentando volver a unha economía máis productiva, entre outras cousas. Eu li o seu plan de empregos para América, entre outras cousas porque ele sabe que ou recompón a sociedade ou non pode competir consigo. Ben, bueno, entón eso sobre as finanzas. E despois aquí teño sobre a innovación. Claro, vimos dunha esquerda que só pensa na distribución. Témolo totalmente asumido, que produzan os capitalistas, que organicen a producción e nos distribuimos. Unha sociedade socialista implica que dirixamos nós, as clases traballadoras, deso tamén podemos falar, que a maioría social organicemos a produción. Non digo en asamblea, eu tomo o asunto en serio. A sociedade non se dirixe facendo moitas asambleas, hai lugar para as asambleas, ten que haber órganos de xestión. E entón, haberá que organizar a sociedade de maneira que haxa espazos para a innovación. Probablemente, mesmo, quizáis, con espazos de propiedade privada. Porque, e isto, gustaría de ponervos esta diapositiva. Esta, mirad, o que pasa é que isto non está pensado para... Mirad, eu digo, en Europa, podemos comezar a construción socialista con dous núcleos. O primeiro, o alargamento do estado de bienestar. E o segundo, a socialización das grandes empresas, pero son as máis grandes, de maneira que socializando moi poucas empresas damos capacidade de dirección, de planificación, de xestión do conxunto da economía, quedando moitas, porque eu penso que non seríamos nun primeiro momento quen de xestionar todo iso, deixándoas baixo dirección privada. Eso sí, en Europa podemos establecer uns estándares laborais en toda Europa moi altos. En vez de seguir competindo cara abaixo, máis xornada, menores salarios, máis precariedade, se o facemos un espazo amplo, podemos establecer uns mínimos, uns estándares mínimos altos. Para que vos faguedes unha idea, estes datos teñen como un ano e medio de cando eu escribo o libro. Non están perfectamente actualizados, pero as cousas non mudan tan rápido. En Galiza, segundo o informe Ardán, 126.000 empresas. Se socializásemos as de máis de 250 traballadoras e traballadores, habería que socializar 136, o 15% do emprego privado, e con eso diriximos toda a economía. E podemos deixar espazo de todos os xeitos. E isto analizo unha economista italo-estadounidense que cito moito no libro, Mariana Mazzucato, e a investigación, o núcleo de investigación é público, público, e ela cita no caso, creo que lle chama Paco, como se chama os monoclonales, é dicir, os principios activos realmente. Ela cita que dos 250 así que se aprobaron en Estados Unidos nas últimas décadas, o 75% de laboratorios públicos. Eso sí, que non ten o beneficio? As farmacéuticas privadas. Entón, a investigación, ben, Mariana Mazzucato estuda tamén o caso de Apple. Pantallas táctiles, rodas clicables, asistentes Siri, microprocesadores, todo eso, investigación pública. Que fixo Apple moi ben? Integrado e quedarse co valor, pero a investigación é toda pública. De acordo? E a cita que organismo está. Bueno, en Galiza, se socializamos 136 empresas de 126.000, é dicir, que deixamos máis de 125.000 sen socializar, diriximos a economía. No conxunto do Estado español,
3,2 millóns de empresa, só hai 3.800 de máis de 250 traballadores. Xestionamos o 64% do emprego, unha parte grande do Produto Interior Bruto, e diriximos a economía. Como está facendo China, que eso está facendo moi ben. Se alguén que le interesa todos os datos. Na Unión Europea de 28, isto é, os meus datos de Eurostat cando estaba o Reino Unido. De 24 millóns de empresas, só 50.000 teñen máis de 250 traballadores. Quedarían 23 millóns de empresas privadas. E gobernamos o 33% do emprego. Non hai voluntade, non hai consenso. Ten que haber organización política. E parece que queda unha persoa, Luís, bueno, claro, digo xo que dixen antes, eu hoxe conformame con falar do aspecto económico. Agora ben, está claro que isto, alguén o dixo, bueno, esta persoa que acaba de marchar, dixo antes, os ricos van se resistir. Como se resistiron os propietarios dos escravos, como nos resistimos os homes a que as mulleres ocupen a mitad do espazo, como se resistiu Europa á independencia das colonias, como se resiste Estados Unidos a tirar as súas mans de Cuba ou de outros países latinoamericanos. Se queremos unha sociedade, podemos mañá ver no telexornal o relatorio de Intermon Oxfam e pensar, cada vez hai máis desigualdade. E cada vez hai algúns que son máis estratosféricamente ricos. Pois que ben. Ben, que mal, pero non hai outra. Ou podemos, colectivamente, organizarnos e intentar, e pensaba eu penso moito cando camiño ou cando corro, e pensando nesta presentación pensaba, se ao final este é o programa ilustrado, se facemos unha lectura, determinada lectura da ilustración, antes da ilustración Deus decidía o que tiñamos que ser, e entón hai uns cerebros, hai algo máis, hai unhas transformacións aí, pero hai uns cerebros que din, e por que Deus? Por que os seres humanos non podemos? Pero non podemos ser o capital. Podemos concebir o colapso ecolóxico e a fin da sociedade civilizada. Non podemos imaginar o fin do capital. E eu, ao que vos convido, é a que imaginedes a serio o fin do capital. Clases traballadoras. Eu penso que xa non se debe utilizar a expresión clase obreira. Non só existe a clase obreira, senón clases traballadoras. Por qué? A min gustame moito unha clasificación que cito no libro que fai un francés, un investigador, non sei se é sociólogo, Pierre Rimbert. Pierre Rimbert di que as clases traballadoras se la analiza en Francia, con números, están formadas pola clase dos obreiros, esos son o 75%, pola clase das empregadas, e esas son mulleres, 3/4 partes, os obreiros son os que traballan na construcción naval ou na construcción civil. As empregadas son as que traballan no Freud, no Aldi, etc. E as profesionais intermedias, mestras, enfermeiras, auxiliares de clínica, e entón, Rimbert di que as clases traballadoras en Francia, que tenen maioría de mulleres, son a suma de 3 núcleos: os obreiros, as empregadas e as profesionais intermedias. Eu sumaría o infoproletariado intelectual, mozos e mozas con alto nivel de formación que traballan para as consultoras e que os esgotan psíquicamente e físicamente, profesorado universitario que cobran 600 euros, etc. Eses serían os núcleos das clases traballadoras actuais, que son a maior parte da sociedade. Alguna... Sí. Quería preguntarte, ¿qué papel tiene en el País Vasco? Es importante nuestro dragón que con los electrodomésticos, sigue con bancas, con universidades, etc. Eso por un lado. Y después, a mí me parece que los partidos políticos también están un poco superados. Que de alguna forma habría que buscar organizaciones, pero no tanto en la línea de los antiguos partidos políticos, Tanger, Alcuzar, y
donde hay tan poca flexibilidad para que la gente aprenda, ¿no? Es un poco el que se mueve, no sale en la foto. Entonces, que habría que buscar otro tipo de organización más sectorial. No, que digo que primero me preguntaba por qué opina sobre el cooperativismo, que en el País Vasco sí es importante, y cito Mondragón. Y al margen de eso, pienso que la nostalgia de los partidos políticos también es una nostalgia un poco anticuada, que habría que ir a formaciones, sí, por disciplina, por supuesto, y tal, pero más por estrategias de lo que uno sabe, de lo que uno produce, de lo que uno tal, que no tan jerarquizado y tan verticalizado como eran los partidos. Hay que participar en elas, porque se non hai xente, se non se acude a xente, non hai oído. Mira, vou contestar a Guillermo, que debe ser a confianza, Guillermo. No, de ninguna maneira. Vou contestar a Guillermo, despois a Elvira, e despois eu estou disposto a continuar aquí, pero xa comeza a levantarse a xente e eu son partidario de que os actos acaben cando a xente ainda ten interese e non cando xa se agote, non? Entón, en principio contesto a Guillermo e a Elvira, comento o que dixeron, e despois, se vos parece, pois vamos por rematado este acto. Guillermo falaba da actitude da sociedade civil e dos traballadores, non da clase traballadora. A ver, sí. A sociedade civil, é dicir, esta transformación, eso xa saiu, implicará enfrontarse cos poderosos, cos capitalistas, os grandes capitalistas. Por lo tanto, isto só será posible, e digo así en condicional, só será posible porque eu non son profeta, non sei se alguna vez a humanidade verá unha sociedade socialista. Aposto porque a deixamos. Eu xa, quen sabe? O mundo muda. Na miña vida aconteceron cousas que ninguén agardaba e aconteceron. Entón, segundo, se agudiza a crise ecolóxica, veremos que pasa, ben, pero deixémoslo aí. Claro, ten que ser a sociedade, a maioría social a que promova este campo, pero é difícil. O mesmo as clases traballadoras. Agora, as clases traballadoras veñen dunha derrota histórica. Eu, que me politicei na metade dos anos 70, eu ainda vi unha clase traballadora que era a vanguarda da loita contra o franquismo. E iso non é literatura. Era así. Isto contabiliza o que foi dirigente de comisións. Sartorius contabiliza as horas de folga. E os universitarios e o universitario tiñamos claro que quen estaba a vanguarda desa loita era a clase traballadora. Hoxe iso resulta inimaginable. Cando a clase traballadora, fixádevos, na crise de 2008 houve unha intervención aquí poderosa da clase traballadora. Eu penso que foi a raíz da reforma do 20 de novembro de 2012, parece que foi, da reforma laboral do PP. Aquela manifestación xigantesca que baixou da Praza dos Cabalos a Praza da Venta, que chaman de agora, non? As travesas. Eu non sei se lembrades. E desapareceu a clase traballadora. Hai movilizacións puntuais en defensa de convenios, etc. Cando volverá? Non o sei, Guillermo. Non o sei. Elvira, falabas fundamentalmente das cooperativas. Aí eu vexo algo que trato no libro, algo que trato no libro, pero non moito. Se o volvese a escribir, trataría máis. Hai millóns de persoas, en Galiza hai milleiros de persoas, no Estado centros de milleiros, en Europa millóns de persoas en cooperativas, empresas, por exemplo, o grupo Mondragón estúdase internacionalmente. Agora ben, por lo tanto, unha sociedade socialista teria que apoiar ese tipo de propiedade. E ademais, nunha sociedade socialista, como se buscarían uns estándares laborais máis altos, non terían incentivos para competir rebaixando. Entón, a mí parece que é algo que hai que fazer. Despois, sobre a cuestión dos partidos, aí prefiro non falar porque non o teño claro.
En Chile está a haber unha transformación, un dos movimentos máis progresistas que houve neste momento no mundo. Houve dous momentos, un momento de movilización no que hai un estorquido popular, eu diría que é inorgánico. Aínda que no fondo están movilizacións que fixeron moito peso, que eu penso fundamentalmente o Partido Comunista e non sei se o Frente Amplo, porque das mulleres, bueno, as mulleres probablemente autónomo, pero do estudantado aí sí que había organización. Entón eu supoño que se necesita todo para a transformación social, que se necesitan momentos de gran movilización popular e momentos en que forzas máis organizadas transformen eso en legislación, transformen eso en novas políticas. Ben, e eu pareceme que por hoxe foi suficiente.